A situación económica e social actual obriga ao Goberno municipal de Cambados a sacar adiante uns novos orzamentos para cubrir os efectos da pandemia. Despois de meses de negociación, o bipartito inclúe no documento as demandas dos partidos da oposición para poder acadar un acordo. Un deses puntos de desconformidade estaba relacionado coas obras que se levarán a cabo no municipio, unha información que o Concello aclarou hoxe á oposición na comisión informativa. Fixemos entrega hoxe na comisión da relación de obras que vamos a incluir no Plan Concellos, así como todas aquelas que van cofinanciadas con outras administracións, coa Xunta, con entidades privadas, co Grupo de Desenvolvemento Rural, coa AGADER e co IDAE. Ascenden a un total de 1.213.244 euros. Pero o punto que máis distanciaba ao Goberno e a oposición era a partida destinada ás liberacións de determinados concelleiros. Dende o bipartito aceptarán retirar esa partida e destinala a outros sectores máis castigados pola pandemia. Co afán de conseguir a aprobación ao documento dentro do Goberno Municipal estamos dispostos a renunciar a incluir eses salarios no orzamento e destinar, digamos, eses fondos ás partidas que máis se precisan nestes momentos, nesta situación de pandemia. Na comisión informativa, o Partido Popular e Cambados Pode decidiron absterse, mentres que o BNG votou en contra dos orzamentos. Dende o bipartito mostráronse moi críticos coa formación nacionalista. Hai unha forza política, como ben sabedes, que non propuxo nada e que simplemente pois parece que quere dilatar o proceso e, dende logo, pois, como ben dixemos, nin o Goberno de Cambados, nin o noso Concello, nin a nosa veciñanza pode estar esperando a que o BNG pois decida. Os orzamentos serán debatidos no vindeiro pleno do Concello de Cambados. En caso de que sexan rexeitados, a alcaldesa convocará un pleno extraordinario para vinculalos a unha cuestión de confianza. Vou convocar un pleno extraordinario para levar os orzamentos vinculados a unha cuestión de confianza. Entón, espero que nesa cuestión de confianza, polo ben da veciñanza, ou ben se aprobe esa cuestión de confianza, ou ben que no tempo establecido legalmente se presente unha moción de censura cunha nova candidatura. Dende o bipartito aseguran que farán todo o posible para que Cambados conte cuns novos orzamentos, incluído abandonar o goberno se a oposición o decide. Advirten da importancia destes orzamentos para cubrir as necesidades dos servizos sociais, axudas aos autónomos e limpeza dos centros escolares.